Todo preparado nos albergues xuvenís de Virxe do Loreto e Espiñeira para o inicio da campaña de verán da Xunta, que arranca este 1 de xullo con máis de 1.200 prazas no Barbanza. A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, visitou os albergues xuvenís de Virxe do Loreto en Porto do Son e Espiñeira, en Boiro, para supervisar os últimos preparativos antes do comezo da campaña Modo Verán Activo. Entre ambos os recintos ofertáronse este verán 1.218 prazas, con campamentos e programas de lecer para nenos e mozos despois dun investimento superior aos 150.000 euros destinado a mellorar as instalacións, renovar equipamento e reforzar a seguridade e o conforto dos participantes. Entre ambos os recintos ofertaránse este verán 1.218 prazas, con campamentos e programas de lecer para nenos e mozos, despois dun investimento superior aos 150.000 euros destinados a mellorar as instalacións, renovar equipamento e reforzar a seguridade e o conforto dos participantes. Estamos a falar que dentro de o que é a oferta, no, de campamentos, de minicampamentos, de poñer a disposición estos lugares tamén para diferentes entidades xuvenís durante o verán. Na comarca do Barbanza hai que destacar este campamento de Espiñeira, aquí en Boiro, e despois tamén el de Virxe do Loreto en Porto do Son. Estamos ofertando entre os dous campamentos 1.218 prazas. Importante o número e, por tanto, importante tamén a nosa responsabilidade, no, de cuidar de todos e cada un desos rapaces que veñen aquí. Son rapaces de menores de edad, estamos a falar que en estas primeiras quendas son rapaces de 9 a 17 anos os que veñen de campamentos. No complexo Virxe do Loreto desenvolverase o campamento Natureza xunto ao mar, con 4 quendas e 480 prazas, ademais de cesión das instalacións a entidades xuvenís ao remate do verán. Pola súa banda, o campamento de Espiñeira acollerá as actividades Candilexas e Talentia, cun total de 618 prazas, tras acometer melloras na instalación eléctrica, os accesos, o comedor e o equipamento. Tanto na visita aquí como despois en Porto do Son é supervisar todos os traballos que se fan según as necesidades, no, que vemos e observamos en cada campamento para que este todo a posta para que o día 1, cando veñen xa os rapaces, bueno, pues este todo en as mellores condicións. Todo supervisado dende a Dirección Territorial de as necesidades que durante o ano se van vendo. Son traballos importantes e traballos dende o que pode ser o saneamento da vexetación. A campaña Modo Verán Activo ofrecerá na comarca do Barbanza 1.288 prazas entre campamentos, minicampamentos, campos de voluntariado e actividades de ocio educativo. Unha aposta clara da Consellería de Cultura e Xuventude pola mocidade, por facer actividades para o tempo libre que tamén valgan pues, para que os pais e as nais podan tamén conciliar, no? Con este tipo de actividades e sobre todo pues, unhas actividades lúdicas moi diversas que cada un dos xerentes, no? Que levan cada un dos campamentos son quen, no? de facer para que os rapaces, bueno, pues, estén contentos, podan ter novas experiencias cos compañeiros, poden facer novas actividades e, sen dúbida, bueno, pues unha aposta tamén pola mocidade de Galicia. A iniciativa arrinca este mércores 1 de xullo e forma parte da maior campaña de verán da historia da Xunta, con preto de 12.000 prazas en toda Galicia e un investimento de 5,5 millóns de euros.